Qué día tan triste, ¿verdad? Reunímonos en esta plaza los vecinos de Cereu, Valencia, los alrededores, para dar sepultura a estas parroquias que, por causas alleas a su voluntad, víronse inmersas en este trágico desenlace. Alguien con mucho poder aterrou una nosa parroquia vecina de Corcuesto, se fai uns anos, con la intención de quitar de diante todo aquello que lle estorbara, para conseguir o seu objetivo, que non era outro que o ouro. Non se pararon a pensar en todo o dano que iban causar. Non nos podemos queixar, xa que sempre tivemos o apoio do noso querido amigo alcalde. Este na máis chamalo, aí está disposto a dar explicacións de todo como iba avanzando os endeos e a postura do outro, a procura do outro. En Cereu e Valencia non nos podemos queixar, xa que nos vai quedar unha escombreira de 122 millóns de toneladas de escombros, van nos deixar unha balsa de 17 millóns de toneladas de lodos, outra máis pequena, que eles lle chaman de lixiviados, que vai conter os restos de cianuro, arsénico, metais pesados, etc., etc. Isto é o que van herdar os nosos fillos e netos, que dentro de poucos anos non poderán retomar as aldeas onde naceron, porque xa non quedará nada delas. Trataremos de vivir o mellor posible mientras a Xunta e estos señores canadienses non lo permitan. Que así sexa. Amén. Amén. Amén.